Pontevedra comeza a escribir as primeiras páxinas da 23ª edición do Salón do Libro Infantil e Xuvenil. A cita vai ser do 11 ao 27 de marzo de 2022. Desta volta, a arte será o eixo condutor do evento, un tema que dende hai tempo viñan suxerindo moitos centros educativos. Arte e creatividades trataránse como gran motor do mundo. Porque entendemos que en todas as circunstancias da vida ser creativo ou ser creativa vai salvar moitas situacións, non? Polo tanto, vamos a poñer en valor o que é a creatividade como verdadeiro motor da humanidade e como verdadeiro motor do mundo. Entre os xéneros terá un peso prioritario a banda deseñada. A banda deseñada e a ilustración son como indisolubles do que é a literatura infantil e xuvenil, que está permanentemente vinculada a esa gráfica, a esa arte visual que é a banda deseñada e a ilustración. Por lo tanto, van a ter un lugar predominante dentro do salón por riba o mellor que outras expresións artísticas. Na edición de 2022 o salón contará con Euskadi como territorio convidado, logo de que na edición pasada se prescindira desta parte. Vamos a traballar cas Escolas UNESCO de Euskadi e con Galtazgorri, que é a sección vasca de OEPLI, que vamos a ter artistas, autores e toda a literatura infantil e xuvenil de Euskal Herria, que vai ser as que van a vir aquí convidados e a que nos van a mostrar, e vamos a ser unhos grandes anfitrións como fomos sempre. A intención da organización é poder recuperar o formato habitual do salón previa á pandemia e con todos os actos dentro do Pazo da Cultura. Manterase, iso sí, a parte online, aínda que cun peso moito menor.